Manifesto no Día Escolar da Paz e non Violencia, 30 de xaneiro de 2012. Hoxe, a comunidade educativa do CPI Brixa da Cela quer unir as súas voces no Día Escolar da Paz e non Violencia. E manifestamos o noso desacordo con a guerra, porque ambos bandos perden. Non importa o terreo e si as persoas. O terrorismo, non entendemos por que a xente mata sin razón. A violencia doméstica, o maltrato físico e psicológico. O racismo, non está ben que fagamos distincións polo noso físico ou a nosa cultura. Todos somos iguais. Os sentimentos que xeran o rancor, o odio, a envexa e a mentira, só nos fan ser peores persoas. Neste Día da Paz, o alumnado do CPI Irxe da Cela queremos e nos comprometemos a usar o diálogo no canto da violencia, colaborar para crear un mundo mellor, respetar a todas as persoas, sexan distintas ou non, perdoar, compartir e agradecer os esforzos que fan por nós, axudar e tratar con igualdade a toda a xente, e traballar para que a nosa sociedade poidamos vivir todos xuntos en paz. Viva a paz! Camiñan ao meu rente moitos homes, non os coñezo, son extraños, pero ti, que tal contras a la lonxe, máis aló dos desertos e dos lagos, máis alá das sabanas e das illas, como un irmão che falo. Se é tú a miña noite, se choran os meus ollos o teu pranto, se os nosos berros son iguales, como un irmão che falo. Anque as nosas palabras sexan distintas, e ti negro e eu branco, se temos semellantes as feridas, como un irmão che falo. Por enriba de todas as fronteiras, por enriba dos muros e valados, se os nosos soños son iguales, como un irmão che falo. Como un temos a patria, como unha loita, ambos. A miña mão che dou, como un irmão che falo.